O proxecto de rehabilitación das 3 casas modernistas da illa recupera o ritmo despois de que Patrimonio frease en seco. O goberno local xa se puxo mans á obra para modificar todas as exixencias que o organismo autonómico lle demandou para seguir adiante coa rehabilitación dos históricos inmobles. O arquitecto que ideou a reforma xa adaptou o seu deseño e ademais o Concello contratou unha arqueóloga para que estude as zonas de salgadura. Acabamos de contratar unha arqueóloga para que nos realice un estudio da zona da Salazón, que tamén nos requireu Patrimonio ao efecto, para facer unhas calicatas demostrando como era tanto as cubertas como os pilares no seu orixe, non? Que teñen que ir no mesmo sitio. Entonces nos falta este estudio arqueolóxico pedido por Patrimonio. As principais discordancias entre o proxecto e as exixencias de Patrimonio céntranse nos materiais. Algúns materiales das fachadas traseiras e algunha solución de cerre de algúns ocos que tamén Patrimonio pide xustificación. E, bueno, basicamente temas tamén de materiales na estructura do propio proxecto que xa se corrixiron. Estéticamente e visualmente non se modifica absolutamente nada, son cambios de materiais que á vista non se van a notar. Si, un exemplo moi visual pode ser que as fachadas traseiras iban recubertas de granito hasta a primeira planta, un Patrimonio solo nos admite que recubamos de granito o zócalo da parede. En canto o Concello dispoña da versión modificada do proxecto, de informe da arqueóloga vaiselle remitir a Patrimonio para que o volva a avaliar. Acto seguido sería reanudar o proceso de licitación, volveremos a dar o plazo para que as empresas presenten as súas ofertas e realizar a posterior mesa de contratación. Segundo os plans municipais, este contratempo vai supoñer que o comezo das obras se retrasen algo menos dun mes, calcúlase que van a arrancar en xuño. A rehabilitación ten que estar rematada antes do 30 de xuño do 2019, segundo as condicións do Plan de Reequilibrio Territorial da Deputación de Pontevedra, fondo onde proceden boa parte dos cartos que van permitir acometer o proxecto.